Ribeira presenta a nova edición de Tintubro 2025, un reto creativo que xa se converteu nunha cita destacada para os amantes do debuxo e da ilustración. O Concello de Ribeira vén de presentar un novo certame de Tintubro, a cal chega a súa sexta edición e que se desenvolverá durante todo o mes de outubro. Esta propón un desafío diario, crear unha ilustración a partir dunha palabra clave. Este ano as temáticas abranguen dende o corpo e a vida cotiá ata a paisaxe, fantasía e aventura, cun total de 31 palabras. Xa sabedes, o ano pasado a Concellería de Xuventude uniuse a ese reto chamado Tintubro, que ven pois do termo inglés Inktober, un reto de debuxo que se fai nas redes sociais, en especial en Instagram, seguindo unha listaxe de palabras, calquera listaxe, quero dicir, hai unha listaxe oficial, por así dicilo, pero logo hai moitas outras listaxes que esas persoas poden seguir e trátase de facer un debuxo diario a tinta, principalmente, aínda que sí que é certo que agora xa hai moitas variedades, non? Por iso, dende a Concellería de Xuventude, pois deixamos tamén, por suposto, que se fagan debuxos en dixitais, debuxos a cor, con outros rotuladores, etc. O que sí, por suposto, non facer debuxos con intelixencia artificial. O concurso adicado á xente xoven celébrase principalmente a través de Instagram, seguindo as bases do ano anterior. As persoas participantes deberán subir as súas creacións empregando as etiquetas oficiais. As contas de Instagram poden ser con nomes ficticios, isto facémolo tamén para facilitar que xente nova que é menor de idade poida participar no reto, porque precisamente vai adicado pois ao colectivo adolescente, juvenil en concreto, aínda que sí que é certo que o ampliamos un pouquiño, non? Pois ata os 30-35 anos, pero pois especialmente dedicado, por favor, a xente xoven, porque trátase pois de que a xente moza como digo, pois que se aficione, non, incluso e aprenda pois estas técnicas do debuxo. Así mesmo, os participantes terán a posibilidade de entrar no sorteo de 3 vales de 75 euros, que poderán cambiar en tendas de Belas Artes de Ribeira. Despois, que faremos con todo iso? Facer un sorteo con todas esas contas, as cales 3 contas van a ser as gañadoras e teredes un bono valorado en 75 euros para gastar nunha tenda de Belas Artes de Ribeira. Este ano tamén se conta cunha novidade, e é que Ribeira participará na listaxe de Tintubro galego organizado por Tais Forján e Elena López. Isto comezou en 2021 con ganas de organizar algo e de poder facer un pouco de rede entre outra xente interesada e coa mesma paixón pola ilustración e polo debuxo que temos nós. Tintubro 2025 chega da man de Cousas Rarísimas e Planeta Ford, en colaboración co Concello de Ribeira. Un mes enteiro para dar renda solta á imaxinación e compartir talento artístico nas redes sociais.